PSOE e BNG instan a Xunta a actuar ante o desmantelamento do Centro de Información á Muller do Concello de Ourense que o goberno local moveu á Praza de San Martiño. Os socialistas piden ao goberno galego que tome partido para que se realicen as obras necesarias no edificio e se garantan unhas instalacións adecuadas ás traballadoras durante o proceso. A calidade da atención que se pode prestar ás usuarias do servizo, moitas delas vítimas de violencia de xénero, redúcese considerablemente ao non reunir o novo espazo as características necesarias para a confidencialidade e privacidade. Ademais, engadiron que o alcalde debe rectificar, pero para iso é necesario que a Xunta se posicione e se fagan as obras precisas. Pola súa banda, dende o BNG, a parlamentaria Noa Presas instou o goberno galego a dirixirse ao Concello de máis institucións implicadas na rede de atención á violencia machista para abordar a necesidade de corrixir a decisión sobre un novo emprazamento do CIM. Para Noa Presas, esta decisión supón un novo ataque do goberno municipal aos dereitos das mulleres, na liña da supresión de programas de igualdade de apoio, por exemplo, á maternidade. Este retroceso chega acompañado de outras medidas de recorte en materia de servizos públicos e políticas sociais e supón un novo golpe ás persoas máis vulnerables.